Oxe, vouvos ensinar o meu horto. Teño aquí unhas sobras de comida da mañá. Como podes comprobar, hai mondas de plátano, pel de fresa, mondas de patacas. Imos pro horto. Estamos chegando aos nosos composteiros, que están, como podes comprobar, aquí. Para facer o compost, o que temos que facer é premer no abridor para abrir a tapa e botamos todos os restos de comida e alimentos no composteiro. Así. Posteriormente, para que quede mellor e faga mellor a compostaxe, vou coller un pouco de erva seca previamente cortada do césped. Xa casi está feito o compost. Póñelo encima e intento aplastar un pouco para que entre mellor. E cando está máis ou menos ben posta, cerro coa tapa. Isto é para remexer no composteiro. Abrimos a tapa e con este aparato prememos na compostase e empezamos a xirar. Agora vamos a ver como se quita o compost. Para iso, primeiro abrimos a tapa. Nestes pivotiños negros subimos hasta a metade, máis ou menos, e solo é tirar desta parte. Entonces aquí, como podes ver, temos toda a terra que utilizamos para que nazcan as plantas fortes e sans. Nestas macetas temos plantados con noso compost uns laranxos de pepita, como podes ver, con folla. Arrimados ao muro, na parte da esquerda temos pementos normais. Na dereita temos tomates. Un pouco máis abaixo, pementos de padrón, brócoli, leituga, puerros e cebola. Xudías, as remolachas e outro pouco de verduras.